Quiroga, muller. Quiroga é muller. E Quiroga hoxe rende unha homenaxe ás súas mulleres, a todas, as anónimas e as recoñecidas, as que están e as que xa non están. A todas esas mulleres cuxas voces resoan tímidamente ou resoaron con forza e que forxaron a base do noso pobo. Queremos render unha homenaxe ao seu traballo, á súa sabedoría e, sobre todo, á súa resiliencia. Porque, como alguén dixo algún día, ter conciencia do pasado é darlle sentido ao presente, mirando ao futuro. Por iso, as historias das nosas mulleres non poden ser esquecidas, xa que elas foron as pioneiras, as que nos abriron paso a nós e seguirán sendo guías para as xeracións vindeiras. Mulleres de outrora e máis destacadas pola súa condición social como dona Segunda Montoto Barral, condesa de Torrenovaes, ou mulleres que se rebelaron contra a imposición social e dedicaron o seu tempo a actividades que se crían propias de homes, como Felisa Vidal Nogueira, a gaiteira de Bendilló, ou aquelas mulleres descoñecidas con vidas quizáis máis difíciles que a bo seguro desafiaron barreiras impostas pola sociedade patriarcal. Todas elas contribuíron ao progreso social e cultural, e todas elas, coa súa valentía e dedicación, deixaron un impacto perdurable e son as nosas precursoras, as que lle debemos o que hoxe somos. Sobra dicir que o papel da muller, en xeral, experimentou un gran avance nas últimas décadas, pero este papel non foi sempre así. A nosa sociedade, ao igual que a do resto do mundo, foi unha sociedade limitadora dos dereitos das mulleres, que estaban relegadas ás decisións dos homes, e onde as mulleres non tiñan nin voz nin voto, onde as decisións, por pequenas que fosen, tomábaas o pai, o marido ou o irmán, onde as mulleres desempeñaban un papel moi limitado nunha sociedade extremadamente conservadora e patriarcal, na que se limitaba o acceso da muller á educación e tan só se esperaba dela que se adicase ao fogar, á crianza dos fillos e ao cuidado dos maiores. Esta situación viuse alterada como consecuencia da Guerra Civil Española. Así, o século XX foi especialmente duro coas mulleres galegas e, porén, coas de Quiroga, onde os homes foron recrutados ao fronte e as mulleres tiveron que facerse cargo das súas familias e das súas casas. Tiveron que traballar no campo elas soas, sen a axuda dos homes, e amosaron, sen fisura, a súa fortaleza e a súa capacidade para facer fronte a situacións adversas e dificultosas, asumindo con éxito os cambios que estas circunstancias producían nas súas vidas. A maioría das nosas mulleres de entón víronse afectadas pola violencia do momento, pola escaseza e pola soidade, xa que, finalizada a guerra, moitos homes non volveron, os que volveron, ante a miseria da posguerra, tiveron que emigrar, principalmente a Cuba ou Venezuela, deixando atrás as súas mulleres e aos seus fillos. Se ben o destino que agardaba aos emigrantes non parecía feliz, menos o era o das súas mulleres. Galicia quedou convertida nunha rexión de viúvas e orfos, en palabras de Rosalía de Castro. Este vaise e aquel vaise, e todos se van. Galicia, sin homes quedas que te poidan traballar. Tes, en cambio, orfos e orfas e campos de soledad, e nais que non teñen fillos e fillos que non ten pais. E tes corazóns que sofren longas ausencias mortás, viudas de vivos e mortos que ninguén consolará. Pero esta situación non amilanou as nosas mulleres. Elas convertéronse na alma das súas familias, sacaron adiante os seus fillos, puxéronse ao frente dos seus negocios. En definitiva,
foron as nosas pioneiras. E se de pioneiras falamos, é obrigado recordar a Gabriela, la castellana. Norberta Gabriela González naceu en Quiroga en 1929, casou e tivo 5 fillos. E cando os nenos eran pequenos, o seu marido decidiu emigrar a Brasil. Era o ano 1953 e nunca máis volveu. Pero isto non botou atrás a Gabriela. Ela, muller valente, decidida e emprendedora onde as haxa, decidiu poñer unha fábrica de gasosas e xeo. E no ano 1959, non sin poucas dificultades, Gabriela creou a fábrica de gaseosas La Castellana, converténdose na primeira muller empresaria de Quiroga, empresa que herderaían os seus fillos e que, doutro xeito, continúa a ser explotada a día de hoxe polo seu neto. Merece especial mención outra muller que a historia do noso pobo non pode esquecer. Falamos de Nelita. Manuela Quiroga Novo naceu en Quiroga en 1933, lugar onde viviu ata 2015, data na que faleceu na súa casa da farmacia. Nelita foi á universidade nunha época na que non era habitual nas mulleres e desenvolveu o seu labor profesional como farmacéutica na nosa localidade, sendo unha profesional intachable. Pero o seu maior logro, como di a placa homenaxe colocada na súa casa, foi ser unha gran filántropa, sempre disposta a axudar aos máis necesitados. Queremos recordar tamén a Carmen González Ontiveros, coñecida como Mucha. Mucha naceu no ano 1933 e faleceu no ano 2020. Ela foi unha muller forte, independente e fiel á súa ideoloxía. Cunha vida chea de traspés, sacou adiante o negocio familiar de ferretería herdado do seu pai, reconvertido en tenda de produtos apícolas coñecido como Apícola Quiroguesa. Mucha comparte con Gabriela e con moitas outras mulleres da época o abandono da súa parella, o sufrimento e a vergoña que isto provocaba e a crianza en soidade do seu fillo. A pesar destas circunstancias, Mucha non deixou de lado o seu labor benefactor, axudando as persoas que a necesitaron e dedicando tempo á súa paixón pola lectura e a música, sendo integrante da Coral Polifónica de Quiroga. E se de mulleres altruístas falamos, non podemos esquecer a Elisita. Elisa González Arias naceu no ano 1935 na súa casa de San Vitoiro, lugar onde aínda reside na actualidade. Si temos que definir cunha palabra a Elisita, sería filantropía, dedicando a súa vida á axuda aos demais. En unha época na que non existían as ONG, vinculouse fortemente á Igrexa, canle, a través da cal, desenvolveu a súa obra social de axuda aos demais. Unido ao recordo de Elisita está a señorita Conchita, dona Concha Acera Gascón, salmantina de nacemento e quiroguesa de adopción. Chegou a Hermida no ano 1951, con 21 anos, como primeiro destino para exercer a súa profesión de mestra, e nunca máis abandonou esta terra, onde viviu ata o seu falecemento en 2013, na que xa era tamén a súa casa de San Vitoiro, xunto de Elisita. E falando de mestras, compre facer unha mención especial a dona Pilar Anca Taboada, nacida no ano 1898 en Quiroga, onde exerceu como mestra máis de 50 anos, interesándose especialmente pola educación das nenas e axudando a conseguir becas para que continuasen os seus estudos naqueles anos de dificultade económica. Como dela dixo Eugenio Bobillo no seu libro Quiroga, imaxes dunha historia, é a mestra por excelencia. Non temos foto dela, pero cabe recordar a dona Celia Núñez Castro, para que seibades de quen estamos a falar, a nai de Celita. E compre recordala porque no ano 1958
instalou no baixo da súa casa, onde se localizou con posterioridade a librería Celia, a primeira central telefónica de Quiroga, onde se prestaba o servizo telefónico con abonados e no que traballaban ela e a súa filla maior, Maritina. E despois a pequena, Celita, ata o ano 1973, no que pon fin ao seu labor como telefonista. Asumiu este traballo dona Ángela Arias Arias, trasladándose a central telefónica ao baixo da súa casa na calle Lago número 5, lugar onde traballaron de telefonistas as súas fillas Merche e Nieves, xunto con outras mozas da época. Quiroga foi sempre terra de mulleres traballadoras e, xunto coas mencionadas, ao longo da nosa historia estiveron aquelas emprendedoras, valentes e xenerosas nas que atopamos inspiración e fortaleza, que se puxeron ao frente dos seus negocios, traballando en ferreterías, en tendas de comestibles, nos fogóns das súas cociñas para deleitarnos coas súas comidas e servirnos nos establecementos hoteleros e nos seus bares, preparando o pan que comeríamos, e que atenderon ademais as súas familias sen pedir nunca nada a cambio e sen ter un só día de descanso nas súas longas xornadas laborais. Esas nais, esas aboas, fonte de amor e sabiduría, que coa súa dedicación, sacrificio e esforzo convertéronse en pedra angular da nosa sociedade e que nos empuxaron para medrar e facernos mulleres exitosas. De todas estas mulleres que nos antecederon, descendemos nós. Somos o que hoxe somos grazas a elas, grazas a tantas mulleres que loitaron para que hoxe teñamos garantidos os nosos dereitos, para que puidésemos estudar sen que nos dixeran a que tipo de estudos podemos acceder. E deste xeito, Quiroga deu magníficas profesionais en todos os ámbitos, na sanidade, exercendo a súa profesión aquí e fora, e outras que xa son de Quiroga por adopción e que tamén desenvolven aquí a súa profesión, prestándonos a súa axuda e sempre de bo grao. Temos periodistas que levan o noso nome por toda a xeografía galega, xuristas que desenvolven a súa profesión na nosa localidade, profesoras que continúan co labor iniciado por dona Pilar Anca. Mulleres empresarias que, seguindo a estela que deixou Gabriela, montaron as súas propias empresas. Verónica, de Caurelor, levando os produtos do noso territorio polo mundo. Ana, da adega Atrium Vitis. E Sandra, de adega SDV, poñendo a Quiroga no mapa cos seus viños. Olga, de Cauro, que co seu mel achega a Quiroga aos padais máis exquisitos. E tantas outras. Mulleres emprendedoras que apostan pola creación de novas empresas dedicándose ao turismo e atraendo visitantes á nosa poboación. Mulleres xenerosas que fan do cuidado aos demais o seu traballo, atendendo aos nosos maiores no centro de día, na residencia de persoas maiores e nos seus propios domicilios, entregándolles a compañía e o cariño que tanto necesitamos todos e todas. E esas mamás quiroguesas que entregan todo o seu tempo ao cuidado dos seus fillos e fillas, creando familias apegadas ao noso territorio, que aínda que os avatares da vida fixeron que tivesen que abandonar a nosa localidade, continúan sendo quiroguesas alá onde se encontren. Mulleres que destacan no deporte, como a nosa deportista nacional Carolina Camino, cunha carreira de gran proxección de futuro no voleibol, fomentando o gusto por este deporte entre as nenas do noso pobo. Sen esquecernos daquelas rapazas que tantos éxitos colleitaron nun deporte típicamente masculino como é o fútbol sala, apoiadas sempre pola inesquecible Dina. Mulleres destacadas na política, como Rosa Arza, mulleres que, dando un paso adiante, desenvolven as súas profesións en sectores máis masculinizados, amosando ter a mesma ou maior capacidade que un home para desenvolver calquera traballo. Mulleres que prestan os seus servizos na administración pública, facilitando en todo momento as nosas xestións.
Mulleres que destacan no mundo das artes, como a pintora Manuela Fernández, venezolana de nacemento e quiroguesa de sangue. A nosa querida Celtia, que sen dúbida acadará grandes éxitos profesionais na pintura corporal, e a xoven Sara, a que lle espera un gran futuro na comunicación audiovisual. Mulleres que desenvolven un papel crucial na economía da nosa localidade, xa que as mulleres rexentan máis do 90% dos negocios da nosa vila. Están presentes nos negocios de hostelería, nas panaderías, nos supermercados, nas xestorías, nas axencias de seguros, florerías, oficinas, xoierías, tendas de roupa e outros moitos negocios existentes na nosa vila. Elas son unha contribución fundamental para o desenvolvemento local e, ademais, son un exemplo de emprendemento para as xeracións futuras. Por suposto, non son todas as que están, nin están todas as que son, pero son un reflexo de todas nós. Represéntannos. Son un exemplo das mulleres quiroguesas, fortes, independentes, resilientes, empoderadas, decididas, sororas e, sobre todo, compañeiras. Por todas nós, que vivan as mulleres.